Hoxe ás 11:30 da mañá produciuse un atropelo na avenida de Monforte no cruce ca rúa Taboada. No momento de producirse o incidente, segundo as testemunhas, a vítima de 93 anos e residente na rúa Portomarín non estaba a cruzar a estrada polo paso de peóns, aínda que si o seu carón, afastada a máis dun metro de distancia. O condutor implicado, un veciño de Campo Ramiro de 65 anos de idade que viaxaba acompañado en dirección Monforte, aseguroulle ás autoridades que o solo cegara durante uns segundos, polo que non puido ver á señora. Tras o accidente, de seguido se avisou a ambulancia para que socorrese a ferida. Mentras tanto, a policía local encargábase de xestionar o tráfico, así como de tomar declaracións para facelo atestado. A muller, que en ningún momento perdeu a consciencia, presentaba un corte nunha perna debido ao impacto, pero a lesión máis grave foi a hemorraxa producida na caída ao bater a cabeza contra o asfalto. A vítima foi trasladada ao hospital de Monforte, segundo o pronóstico feito á súa chegada, polo de agora non reviste gravidade. Sangraba pola cabeza e por unha perna. Ojalá non sea nada, pero ser positivo.